Bo día, son César Freiría, de Orquestra Fantasma, e eu estive participando nunha actividade de espazo lectura en Gondomar, e vou cantar unha cantigiña, pois falando de como foi a miña experiencia. Ala vai. Amiguiños e amiguiñas, de seguido vou contar como foi a experiencia cando fun o conto mar. Pois ali había nenos moi atentos a escoitar as cantigas que eu levaba preparadas para cantar. E unha volta os pequeniños foron fíos do querer, e outro día andivemos cun trenciño a correr. E cantamos e bailamos coas familias do lugar, foiche cousa ben fermosa o estar no conto mar. E en conto mar, no conto mar, vivirás mil aventuras, pois ali os nenos teñen un espazo pra lectura. En conto mar, no conto mar, vivirás mil aventuras, pois ali os nenos teñen un espazo de lectura. Por unha biblioteca digna, que viva espazo de lectura, que viva Contomar.